Este ano nas PAU non vos esquezades de mirar esta obra, na materia de Historia da Arte. Trátase da fachada da Catedral de Reims. Autor descoñecido, cronoloxía 1211 e 1275, estilo gótico clásico. A fachada da Catedral de Reims sigue co esquema clásico iniciado na Catedral de Chartres. É un dos exemplos máis significativos do gótico clásico francés. No comentario que tedes que facer, só debedes falar da fachada da Catedral de Reims e empezar a falar por corpos. Sabedes que este tipo de fachada francesa está dividida en corpos, en concreto en 3 corpos. Empezando polo primeiro corpo, pois teríamos as portadas, é dicir, as 3 portadas que se corresponden con as naves da planta da Catedral de Reims, en ese arco central apuntado, con decoración radial, teríamos pois unha temática relacionada coa Virxe María. Estarían as famosas, nos laterais, as famosas xambas, é dicir, esas famosas estatuas columna que nos relacionan con a visitación e a anunciación da famosa fachada de Reims, que concretamente é unha obra que tamén tedes que comentar en ese apartado de escultura gótica francesa. Aí aparecería pois, o famoso Anxo do Sorriso da Catedral de Reims, anunciando pois, a buena nueva a Virxe María. No segundo corpo teríamos o famoso rosetón. Característica desta fachada da Catedral de Reims sería pois, a súa tracería gótica calada, moi significativa tamén en ese rosetón central, que estaría pois inmerso en un arco apuntado e que, como vedes, pois se introduce aí o gablete da portada central. Pois o seguinte corpo, o terceiro corpo, xa falaríamos do que sería a famosa Galería dos Reyes franceses, e finalizando todo o conxunto, pois esas dúas torres aterrazadas, profundamente caladas e con abundante tracería gótica. Volvendo ao corpo anterior da Galería dos Reyes, tedes que ver que cada figura estaría inscrita no que sería o correspondiente gablete gótico e, sobre todo, doselete, un dosel escultórico. Sería, como digo, a fachada da Catedral de Reims, que vos tedes que ceñir únicamente a falar da fachada, recomendación ir falando por os diferentes corpos que compoñen a devandita fachada.